Doctor Disparo. Boa tarde, compañeiras e compañeros. Non é casual que dende a CIGA apostemos por celebrar o 10 de marzo a través da movilización. Entendemos que precisamente no día da clase obreira galega a nosa afirmación como tal ten que facerse desde o exercicio da nosa dignidade a través da movilización, da protesta e do conflicto. Esos son os eixos cardinais do noso modelo sindical, nacionalista e de clase, combativo e asambleario, insobornable na defensa dos intereses dos traballadores e das traballadoras do noso país. O modelo sindical que ven de recibir unha vez máis o apoio mayoritario da clase traballadora que nas pasadas eleccións sindicais volveu facer da CIGA a primeira forza na nosa comarca, ao tempo que aumenta a noso peso no conxunto de todo o país. Un éxito que quero agradecer a todas e a todos os que apostaron por nós, por non someterse ás presións, ás ameazas ou ás represalias co que o empresariado intenta afogar a nosa voz. Moitas gracias especialmente aos milleiros de compañeiras e de compañeiros que deron un paso adiante, un paso valiente de presentarse ás eleccións sindicales pola CIGA. Fronte a claudicación, fronte a resignación que promoven coa súa práctica sindical, entreguista e de concertación ás grandes centrais sindicais españolas, a clase traballadora galega sabe que pode contar sempre con nós. Sabe que pode contar coa CIGA en cada conflicto, desde os máis pequenos hasta as grandes loitas. E sabe, porque así o acredita a nosa práctica coherente, a nosa firmeza fronte a patronal e os gobernos. Foi a vocación de combate, o compromiso de loita, o máis importante legado que Amador e Daniel nos deixaron co seu exemplo, o que o vil asesinato do que foron víctimas nas rúas de Ferrol xa hai 44 anos non lograron borrar. Nós non traicionamos a quen deu a vida loitando, nunca. Por iso levamos décadas a erguer a súa mesma bandeira, a da exixencia de poñer fin ao réximen de explotación que é o capitalismo, polo dereito a poder vivir con dignidade do noso traballo na nosa terra, construindo unha nova sociedade próspera e igualitaria nunha Galiza ceibe que será independiente e socialista ou non será. Unha Galicia plenamente democrática onde non haxa lugar para a ilegalización das ideas nin para réximes de excepción como insusta dispersión das presas e dos presos independentistas. Unha Galicia sin mordazas antidemocráticas. Unha Galicia na que dous traballadores, dous homes honrados, como son Carlos e Serafín, non poidan acabar en prisión por defender os seus dereitos e os de todos nós. Unha Galiza antipatriarcal, onde non caiba ningún tipo de violencia contra as mulleres. A dependencia de tipo colonial que padece o noso país en relación ao Estado español e tamén a Unión Europea fai que a nosa emancipación como clase pase por liberarnos desa opresión imperialista a través do exercicio da plena soberanía nacional e popular. O noso reclamo soberanista non só é unha cuestión ideolóxica, nin apenas un xusto reclamo democrático. Responde aos intereses objetivos da nosa clase, pois o que reclamamos é a conquista da plena soberanía nacional para ser exercida por e para o povo traballador galego, como un instrumento de ruptura ao servicio da nosa emancipación como clase traballadora. Queremos unha Galicia soberana para poñer fin ao brutal saqueo co que o capital, o empresariado, a banca e os seus gobernos títeres teiman en provecernos para seguir acrecentando o seu lucro. Unha Galicia independente cun marco galego de relacións laborais co que poñer fin aos pactos sociais asinados en Madrid polas cúpulas dos sindicatos estatais e que, estas se traducen sempre en negociar a nosa derrota. Compañeiras e compañeros, todos e todas somos conscientes da situación de emerxencia social, laboral e productiva que padece a nosa comarca. Sabemos que hoxe hai un 70% máis de paro que antes do inicio da actual crise.
sabemos que mes tras mes 9 de cada 10 contratos son temporais, que cada vez son máis as persoas desempregadas sen cobertura social, sen ingresos, que se estende o empobrecemento entre a poboación, e a pobreza é xa unha realidade palpable para milleiros de familias. Sabemos tamén que todo isto consecuencia non só da crise, senón tamén e sobre todo do efecto das políticas antiobreiras e antisociais impulsadas antes polo goberno do PSOE e agora polo goberno do PP o dictado da Troika, desa unión de mercaderes que é a Unión Europea dirixida pola mesma oligarquía transnacional que a fixo nacer. Mais, non é hora de profundar na diagnose, non toca volver a describir outra vez a gravísima situación que padecemos. O que compre é poñer o acento nas nosas alternativas, nas nosas propostas que poderían facer mudar de maneira radical esta situación dramática. Un cambio que exixe dun xiro radical de 180 grados nas políticas económicas, sociais e laborais, no sentido contrario ás impostas polas reformas laborais do PSOE e do PP. Medidas como a anulación de toda a legislación antiobreira, antisocial e antidemocrática aprobada nos últimos anos polos sucesivos gobernos españóis. Medidas como aumento do salario mínimo, medidas como anticipar a idade de xubilación, como reducir a xornada laboral a 35 horas, como prohibir as ETTs e regular as horas extraordinarias para repartir o traballo existente. Medidas como a posta en marcha de planos específicos para activar as nosas enormes potencialidades productivas na industria, na automoción, no sector naval, porque digo, será industrial ou non será. Medidas como a creación dun salario de inserción que garanta uns ingresos mínimos para todas as persoas desempregadas, ou reforzo, esforzo a mellora dos servizos públicos, comenzando para acabar o escandaloso e a infamia de ter un hospital privado e insuficiente. Medidas como unha reforma fiscal progresiva que faga que pague máis que máis ten, e non como agora, e que se persiga de verdade a fraude fiscal. Medidas como apostar pola intervención pública directa para poñer a economía ao servicio do povo en lugar da barriga dos poderosos, creando empresas públicas, sí, empresas públicas, é unha banca pública galega que permita xestionar colectivamente a enorme riqueza deste país para satisfacer as necesidades das clases populares. Diante desta brutal ofensiva contra a clase traballadora, só cabe un cambio radical. E para facer isto realidade, dende a CIGA continuaremos a apostar na organización, a movilización e o conflicto, coa convicción de que ningún dereito nos vai ser devolto se non é a través da loita organizada da clase obreira. Tal e como os traballadores e traballadoras galegas fixeron en 1972 en Ferrol e en Vigo, dando lugar aos heroicos sucesos que costaron a vida de Amador e Daniel, compre non caer na trampa de creer en salvadores supremos ou en aparentes solucións máxicas que non pasen polo combate, desde os centros de traballo ás empresas ata a rúa, desde os conflictos pequenos ata as grandes loitas. Os atallos son sempre espellismos que nos conducen á frustración. Derrotar o Partido Popular e afastado do poder institucional é necesario, e no caso do goberno galego é unha urxencia, mas non será suficiente. Lograr derrotar de verdade as políticas antiobreiras exixe que sexamos nós e solo nós, a clase traballadora galega, os que protagonicemos os cambios, con organización e con loita. Cambios que en Galicia non serán posibles se non é conquistando a plena soberanía nacional como medio para que o poder político sea exercido de verdade por e para o povo, para derrubando o capitalismo conquerir a Galicia ceibe sin explotación que merecemos. Por último, compañeras e compañeros, para poder estar nas mellores condicións de seguir a dar a batalla, para deixar de resistir e pasar a ofensiva conquistando o que por xustiza merecemos, é indispensable continuar a reforzar o noso proxecto sindical. A forza da clase traballadora e colectiva radica na unidade para acción, para fortalecer o modelo sindical combativo,
reivindicativo, movilizador, participativo e indispensable organizar a máis traballadoras e traballadores. Afiliarse a CIGA é unha contribución decisiva para dar resposta e combate contra a agresión do empresariado. Por iso, quero facer un chamamento a todas as traballadoras e traballadoras a organizarse con nós, a sumarse na nosa loita, que é a súa loita, porque xuntos seremos imbatibles. Porque a loita, compañeros e compañeras, é o único camiño. Precisamos de todas e de todos vós. Compañeras e compañeros, viva CIGA, viva a clase obreira galega, viva Galiza Cero Socialista. ¡Viva!